Están vos. Un minuto, por favor. Hola. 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 Nada. Bueno, agora estamos todos, empezamos entón co pleno. Vale, pleno é unha sesión extraordinaria porque, como xa vos comentaba, coincidían dous plenos moi seguidos, o pleno ordinario do mes de marzo e un pleno extraordinario que hai que facer con motivo do sorteo das mesas electorais. E entón nos pareceu que non tiña moito sentido e por economía procesal realmente xuntamos os dous plenos en un solo de carácter extraordinario, aínda que inclúe todos os puntos do pleno ordinario, incluído o último de rogos e preguntas. Vale. De aí que a sesión sexa extraordinaria, de que non celebráramos o ordinario este xoves, o día 28. Pasamos co primeiro punto de orden do día, que a aprobación se procede da acta da sesión anterior e a acta do 29 de febreiro. Algo sobre a acta, Partido Popular? Hola, bons días a todos. Nada que comentar. Partido Socialista? Nada, pero non habería que justificar a sesión extraordinaria de alguma maneira, simplemente caso con manifestación. Creo que non é necesario, hai que facer... Non. É extraordinario. Bueno, ben, nada que decir da acta. Venega, algo sobre a acta? Non? Pasamos entón. Votos a favor da aprobación da acta? Por unanimidade. O segundo punto de orden do día é unha moción do Partido Popular sobre o aumento das cotizacións dos traballadores do mar. O Partido Popular quere explicala? Sí, bueno, non a vou a ler porque xa todos a tendes nas vosas mans. O que pedimos é instar ao Goberno Central a que teña en conta os efectos perniciosos que a suba de cotizacións terá sobre o persoal inscrito no réxime especial do mar e que corrixa esta modificación legal
deixándose en efecto esta suba dos abonos á Seguridade Social ou ben que otorgue novos dereitos e beneficios aos inscritos que compensen este incremento. Presentamos esta moción dando resposta a unha demanda do colectivo de traballadores do mar, moi importante no noso Concello, que ven como a suba das cotizacións por accidentes e enfermedades profesionais no réxime especial da Seguridade Social do Mar non conleva ningunha mellora nas súas prestacións. Hai xa meses que este colectivo ven protestando por esta cuestión, pedindo ben que non se lles aplique esta suba ou ben que esta suba veña acompañada de beneficios sociais como un aumento de coeficientes reductores para a xubilación ou o recoñecemento de enfermedades profesionais. A Federación Galega de Confradías está en negociacións co Instituto Social da Marina sen que a data de hoxe se chegara a ningún acordo. Esta é a sensibilidade e a política social que fai este goberno socialista. Somos conscientes desta conmoción, ou igual que a seguinte non son competencia deste pleno, pero neste, como noutros casos, consideramos necesario mostrar o noso apoio a un colectivo de traballadores moi importante para este Concello, co que hai que mostrar unha especial solidariedade e sensibilidade, polo que pedimos ao resto de membros da corporación o seu voto a favor. Partido Socialista. Bueno, pois nós, con respecto á moción presentada polo Grupo Popular, temos que decir que o que se manifesta na moción non é exactamente así, por non decir que ou non leron o Real Decreto ou están errados. Porque, como ben eles manifestan na súa moción, di que o único que votou en contra a convalidación do Real Decreto Lei no Parlamento de Galicia foron eles, o sea, tanto PSOE como BNG e como a Marea apoiaron este Real Decreto. O motivo é que, efectivamente, hai unha modificación nas cotas da Seguridade Social, que, bueno, nas cotas, en este caso, tanto das mariscadoras, da xente do mar, como do resto dos autónomos. Entre eles, encontrome eu, e creo que supoño que aquí máis xente, non o sei, pero, bueno, eu sí son autónoma. Entonces, sei como funciona isto un pouco porque me tocou a min tamén. Entonces, non é certo que non haxa, di que non hai ningunha mellora. Iso non é certo. E, de feito, eu fixen unhas liñas para, sobre todo porque mirei a subida que me tocou soportar a min e ao meu colectivo na subida das cotas da Seguridade Social e, efectivamente, temos outro tipo de melloras, pero quero tamén deixar claro aquí que nós non estamos en contra de que non estamos a favor das subidas, pero sí estamos a favor das melloras. Entonces, lóxicamente, se queremos melloras, temos que poñernos á altura das cotizacións, que, efectivamente, os fillos, os irmáns pobres, en este caso, sempre fomos os autónomos. Peleamos por activa e por pasiva para ter dereitos e agora que empezamos a conseguir ese tipo de dereitos, empezamos con demagoxias dicindo que non hai melloras en este tipo de subida, cando non é certo. E quero deixar claro tamén que o resto dos autónomos que non somos traballadores do mar, como é no caso das mariscadoras, con todo o meu respeto para as mariscadoras, elas teñen subvencionado unha parte dese seguro e nós non. O resto dos autónomos pagamos nós o 100% da cuota, cando as mariscadoras teñen unha parte subvencionada, que ojalá lle subvencionen máis e a nós tamén, non somente a eles. Pero queremos deixar claro cales son algunhas das melloras que conleva este Real Decreto e esta subida. Nas medidas urxentes en materia social, laboral e de emprego recóllese por unha banda o acordo alcanzado polo Goberno coas asociacións de traballadores e traballadoras autónomos, en xeral, co fin de mellorar a protección dispensada ás persoas traballadoras autónomas. As cotizacións por continxentes profesionais por cesamento de actividade traen consigo unha serie de beneficios, como que os autónomos poderemos cobrar unha prestación por incapacidade temporal tanto por continxencias comuns como por continxencias profesionais desde o primeiro día, que antes non se cobraba desde o primeiro día. A mellora inclúe o incremento do período de percepción de prestación por cesamento da actividade de ata 24 meses. Esas son as melloras que trae esta subida, que o Partido Popular di que non trae ninguna. Do mesmo xeito, a prestación de desemprego poderase cobrar desde o día seguinte a baixa, cando antes esta prestación non se podía cobrar ata o primeiro día do mes seguinte.
As traballadoras que resulten incluídos nos grupos 2 e 3 de cotización que ven regulado na Lei 47/15 de 21 de outubro reguladora da protección social das persoas traballadoras do sector marítimo pesquero pódese aplicar a efectos de cotización coeficientes reductores sobre a súa base de cotización, que é unha posibilidade que teñen tamén. Sobre a súa base de cotización por contingencias comuns entre 2/3 a metade, según estén incluídas no grupo 2 ou no grupo 3. Co cal, eu creo que queda claro que esta subida é unha... e que si existen beneficios, que si existen outro tipo de posibilidades dentro en este Real Decreto que debemos aproveitarnos todos desto e que non somente debemos votar en contra, sino que debemos estar contentos de que isto sea así. Estamos pendientes de ter melloras, é unha petición a gritos en todos os sectores dos traballadores autónomos e unha vez que desde o Goberno se dá un paso e se consiguen ese tipo de cousa, ainda que sea a fogo de carozo no último minuto porque non houve forma de facelo así, porque encontremos que o Partido Popular e seguramente neste momento non Vox porque non está no Parlamento, pero se estuvera tamén votaría con eles, pois eu creo que debemos apoiar este Real Decreto, co cal non estamos de acordo coa moción do Grupo Popular. Venega. Ben, nos desde BNG, como ben comentabades, este é un debate que se deu na Xunta, que se deu no Estado e demais, que é un debate que aquí pouco podemos facer sobre el, pero desde BNG a nivel xeral nos apoiamos este Real Decreto porque consideramos que millora sustancialmente a situación dos autónomos en relación co que había antes. Pero si entendemos que hai moitas cousas dentro do Real Decreto que se deberían de ser modificadas e que se deberían de facer de outra maneira. Entre outras cousas, a cotización individual de cada un. Eu tamén son autónomo, como ben dixo a portavoz do PSOE, non é a única que é autónoma, sufrimos nós mesmos as modificacións e os cambios. A mí tamén me subiu a cuota, estou de acordo en que me subiu a cuota porque tamén me subiron os beneficios. Vos expoñedes aí que non hai beneficios, realmente si os hai, para todos. Entón, nos consideramos que iso é bo, con dereito a paro, melloras no tema das coberturas da Seguridade Social, hai bastantes beneficios. O que si estamos en desacordo desde o BNG e tamén así o manifestamos en Muros, é de como se fixo a subida. Nos entendemos que nesto como en todo deberían de pagar máis os que máis gañan, que non sequera os que máis facturan, senón os que máis beneficios teñen, deberían de pagar máis do que os que facturan menos. Non é normal que unha persoa, un traballador autónomo que factura 15.000 euros ao ano, o que obtén de beneficios 15.000 euros ao ano, que é unha renta que dá para vivir ben, pague igual que un que saca de beneficios 300.000. Entendemos que cada un debería de pagar en función dos beneficios que obteña do seu negocio. Pero con todo isto entendemos que tal como está agora o Real Decreto está mellor de como estaba antes. No caso concreto desta moción entendemos que hai cousas que, como dixo a portavoz do PSOE, non son certas. Non vou dicir que son mentiras, pero entendo que sí que teñen un punto de vista bastante ideolóxico e bastante politizado, unha moción que intenta politizar un agravio que están sufrindo os traballadores do mar, neste caso as mariscadoras, non por ser, para min, traballadoras do mar, sino porque son traballadores do mar que facturan a niveles moi distintos do que facturan armadores ou outros profesionais do mar que o mellor terían que cotizar moito máis eses que as mariscadoras. Eu entendo que non deberían de cotizar igual. Entón, estando en parte de acordo, como a exposición de motivos non nos parece correcta, pois nos absteremos nesta votación. Bueno, nos pola nosa banda, a min en particular, me gustaría, se pode ser, que aclarara, porque insta a que se deixe sen efecto a suba dos abonos á Seguridade Social. E entón, tal cual está redactado, non está moi claro se é os abonos á Seguridade Social do sector do mar ou en xeral dos autónomos. Hombre, bueno, varias cuestións. Nos aquí non falamos en ningún caso dos traballadores autónomos. Efectivamente, esta reforma pactouse coa Asociación de Traballadores Autónomos. Estamos falando de personal que está adscrito ao réxime especial do mar, exclusivamente. Ese personal
que de feito no propio Real Decreto se abría a posibilidade de excluílo, o certo é que a hora de aplicar o Real Decreto non se excluiu, co cual pois eles ven incrementada a cuota nunha cantidade importante sen que se lle bonifiquen, nin se lle apliquen coeficientes reductores, nin se lle apliquen máis beneficios. No caso das mariscadoras, pois creo que lle sube xa uns 45 euros ao mes, e no caso dos barcos, pois falamos tamén dos 50 euros ao mes por tripulante. Para un barco con 10 persoas, pois supón uns 6.000 euros ao ano. Referímonos exclusivamente ao personal que está adscrito ao réxime especial do mar, porque entendemos que as súas circunstancias non son nin parecidas nin idénticas a dos traballadores autónomos. Todos sabemos o que ocorre coa xente que traballa no mar, cos paros, coas tosinas, con todas estas cuestións que afectan o seu traballo e que dun día para outro poden supoñer que teñan que paralizar a súa actividade. En canto á aclaración que pide a señora alcaldesa, esta suba de cotizacións terá sobre o persoal inscrito no réxime especial do mar. O di bastante claro a moción. Non tampouco pedimos que se deixe sen efecto as subas, si efectivamente si se queren ter bonificacións e beneficios hai que pagalos. O que pedimos é que se lle otorguen novos dereitos ao réxime ás persoas que están inscritas en este réxime, que se lle aplique o coeficiente reductor, como se lle aplica a outros colectivos do mar, ou que se lle incremente de algunha forma as bonificacións sociais. Falamos da xente que está adscrita ao réxime especial do mar. Non falamos para nada dos traballadores autónomos. Non interrumpa. Non falamos dos traballadores autónomos. É certo que isto se pactou coa Asociación de Traballadores Autónomos, pero non se pactou, nin se falou, coa xente que está adscrita ao réxime especial do mar. Por iso nos referimos a ela exclusivamente. Pesar. Eu creo que non ten claro a representante do Partido Popular quen lle fixo a moción, porque está clarísimo que pon aquí abaixo. Acaba de decir que non pide que non se suba. E aquí di, o Concello de Muros insta ao Goberno Central esta petición que foi vostede na moción. A que teña en conta os efectos perniciosos que esta suba de cotización terá sobre o personal inscrito no réxime especial de mar e a que corrixa esta modificación legal, deixando sin efecto esta suba Ou ben dos abonos á Seguridade Social. Iso é o que pide. Ou ben que otorgue Ou ben, pero pide as dúas cousas. Ou ben a que otorgue novos dereitos e beneficios aos inscritos que compensen ese incremento. Nós, se o que pide é que se otorguen novos beneficios e dereitos, estamos totalmente de acordo. Todos os beneficios que se otorguen a calquer sector, do mar, do que sea, estamos de acordo. Agora, está pedindo aquí que se deixe en efecto a suba. Ou ben se lle suban os beneficios. Non interrumpa, por favor. Perdón. Claro, é que, tal e como preguntou a señora alcaldesa, eu non sei, non o teño claro, tampouco ten que... Eu teño claro que pon aquí. O sea, se se aproba esta moción, vamos a aprobar que se corrixa esta modificación legal deixando sin efecto a suba. Ou ben, isto. Entonces, que é o que pedimos? Unha cousa ou a outra? Ou as dúas cousas? Nos queremos saber se nos pode aclarar que é o que se pide, se unha cousa e outra ou se as dúas. Porque di, isto ou se non, isto. Entonces, que vamos a aprobar aquí? Que se suban, que se votamos en contra da subida, polo tanto, en contra do Real Decreto, ou votamos para que se otorguen novos dereitos. Non, se é para otorgar novos dereitos, lóxicamente que sí, pero se é para que se deixe sin efecto o decreto, lóxicamente que non, porque levamos moitos anos peleando para conseguir este tipo de mellora. Está aí. Vinega. Nada máis que engadir. Bueno, nos pola nosa banda, unha vez aclarado no debate, penso eu que se trata dunha moción para o sector do mar exclusivamente, non para o resto de autónomos. Nos falamos tamén co sector do mar e nos transmitían tamén que foi algo falado cos autónomos, pero non especificamente co sector do mar, como apuntaban, nos lo trasladaron a nós tamén, e entendemos que o que se pide é unha cousa ou a outra, ou ben que se deixe sen efecto para o sector do mar esta subida, ou ben que se lle otorguen novos dereitos.
Algúns dereitos a maiores xa teñen tamén no sector do mar, como apuntaba tamén o Partido Socialista, no caso de non poder ir ao marisqueo, por exemplo, agora poden cobrar no primeiro día, antes tiñan que agardar máis tempo. Algún beneficio novo xa o teñen. En calquera caso, ca importancia que ten o sector do mar no noso Concello de Muros, eu creo que calquera mellora que se lle poida aportar que é benvida para un sector que ten unhas condicións laborais bastante complicadas. Co cal, pola nosa banda, se os meus concelleiros lles parece ben, porque non o acordamos antes, estamos a favor da moción. Parece vos? Así que nós imos a votar a favor, tendo en claro que para o sector do mar e que concordamos con eles en que hai melloras que sí que ten tamén o sector do mar, pero evidentemente non podemos negarnos a que se reclamen máis melloras para este sector tan importante no noso concello. Así que pasamos á votación. Votos a favor da moción. En contra? Abstencións? Vale, pois queda aprobada. Bueno, o terceiro punto da orde do día, por un erro, veo aquí como proposta da alcaldía, pero realmente, tal como se falou na comisión informativa, a idea é que veña como proposta dos portavoces dos 4 grupos municipais, porque se comentou na comisión informativa e todos os grupos estábamos a favor desta moción. É unha moción, unha proposta que nos trasladou a Cofradía de Pescadores, a todos os grupos, deixaron a proposta aquí no Concello e la repartimos a todos os grupos porque era para todos os grupos. Na comisión informativa se falou de que estábamos todos a favor e había dúas opcións como manifesto ou como acordo plenario. E, bueno, como a portavoz socialista apuntaba que máis forza podería ter como acordo plenario e tampouco tiñamos ninguén especial interese en que fora dunha maneira ou doutra, pois nos pareceu oportuno, me pareceu oportuno que veña de parte dos portavoces de todos os grupos para que quede claro que todos os grupos asumimos a proposta da Cofradía de Pescadores e o facemos como acordo plenario por, si ten máis forza, pois por iso que non quede, vale? Entón, parecevos que a lea e logo, se queredes debatir, debatimos, pero, bueno, moito que debatir non hai, pero en principio lea e logo vemos, vale? Bueno, a presente iniciativa ten como principal obxectivo por de relieve a desigualdade de trato e a injustiza existente no sector pesqueiro por mor do actual sistema de reparto de tax e cotas, distribución das posibilidades de pesca para a frota de artes menores. Ata fai pouco, na Unión Europea definíase a pesca costeira artesanal como a desenvolvida por buques inferiores a 12 metros de eslora e con determinadas artes de pesca. Toda a pesca executada por buques de eslora maior e con artes non contempladas como artesanais pola UE entrarían dentro da denominación de industrial. Elo implicaba que todas as embarcacións maiores de 12 metros quedarían fora da categoría de pesca costeira artesanal, supoñendo importantes prexuizos para esta frota para esta frota, exemplo, non poder acceder ás axudas dos grupos de acción local de pesca con fondos CEP. A día de hoxe, a Unión Europea está a utilizar unha definición multiparamétrica da pesca costeira artesanal, sendo necesario para o recoñecemento desta frota como tal o cumprimento de alo menos 3 dos 5 criterios seguintes. 1. Eslora das embarcacións inferior a 12 metros. 2. Distancia do caladoiro faenar dentro de aguas nacionais. 3. Duración máxima das mareas, 24 horas. 4. Utilización de artes de pesca sostibles. E 5. Máximo de 4 tripulantes enrolados e a bordo. Ata o ano 2013, a normativa estatal na materia establecía uns criterios para o reparto e xestión das cotas de diferentes especies por modalidades de pesca e dentro de cada modalidade por tripulante embarcado a bordo e día. A partir da dita anualidade e a través da orde AA/1307 2013 do 1 de xullo, derrogada pola orde AA/2534 2015, establecéronse plans de xestión para a distribución das posibilidades de pesca e un sistema de reparto distinto ao que históricamente se viña aplicando, vencellado directamente cos datos de consumo de capturas históricas.
as que se lle deron prioridade fronte a aspectos socioeconómicos das frotas afectadas nas distintas pesqueiras, ou o que é o mesmo, sen terse en conta que Galicia representa o 90% da frota de artes menores do Cantábrico noroeste, e a que, en aplicación do criterio por históricos, non acada máis dun 15% de cota en algunhas especies. En fin, pasouse dunha pesqueira lineal para todos os buques, cada embarcación dentro das súas capacidades de pesca e almacenamento e sen criterios de reparto por comunidade autónoma ou outras divisións territoriais, para se convertir nunha fonte de desequilibrio interregional dentro dun mesmo Estado. Asemade, 4 anos despois da entrada en vigor da nova política pesqueira comunitaria, o sector da pesca artesanal segue sen poder cadrar exixencias, prohibicións e obxectivos. Bruxelas deixounos en marxe de manobra, combinando cotas escasas e unha impracticable obriga de desembarco para todas as capturas. Dende o 1 de xaneiro de 2019, coa aplicación da política de descartes cero, poderá haber embarcacións que teñan que parar, despedir tripulacións ou incluso ser despedazadas. A política pesqueira comunitaria non está pensada nin adaptada á realidade da pesca artesanal e na UE só se escoitan e teñen en conta as demandas dos grandes lobbies pesqueiros, sen porse en marcha medidas específicas para este segmento da frota. Sen dúbida haberá problemas e podería chegar un momento no que a pesca artesanal quedase desmantelada. Trátase, pois, dunha preocupante situación de todo dramática para as comunidades pesqueiras de Galicia, altamente dependentes dunha actividade que dá emprego directo a máis de 9.000 persoas. En definitiva, está dabondo demostrado que no intre de repartir as posibilidades de pesca, a frota artesanal sempre sae mal parada e discriminada, aínda tratándose da máis sostible, sustentable e respetuosa co medio mariño, e a que garante menores capturas, mais de maior calidade. Por todo o anteriormente exposto, a Corporación Municipal do Concello de Muros propón a adopción dos seguintes acordos. A Corporación Municipal, mediante escrito asinado por todos e cada un dos seus membros, solicita aos grupos políticos con representación no Parlamento de Galicia e no Congreso dos Deputados que adopten e executen as seguintes decisións. Primeira, promover e consensuar as medidas necesarias para materializar a exclusión das capturas accesorias ou accidentais da frota costeira artesanal do sistema de taxecotas, dada a súa multiespecificidade e, polo tanto, o seu escaso impacto no estado dos recursos mariños. Dentro da pesca costeira artesanal, compre establecer criterios de diferenciación entre o que significa a pesca accidental e a pesca dirixida. O tratamento das dúas modalidades debería ser de todo independente. A accidental debe estar á marxe dos criterios de tax e cotas ou de obriga de desembarco, dado que representa as capturas de especies accesorias durante a pesqueira dunha especie obxectivo. Por outra banda, a dirixida oriéntase á pesqueira dunha determinada especie, debéndoselle aplicar unha xestión das posibilidades de pesca a través de criterios de reparto que garanten igualdade de condicións entre as unidades de frota participantes. 2. Requirir un tratamento distinto e diferenciado da xestión das posibilidades de pesca da frota artesanal con respecto ás frotas industrial e ou semi-industrial. As embarcacións de pesca costeira artesanal son de pequeno porte, utilizan artes e aparellos de pesca altamente selectivos, desenvolven a súa actividade pesqueira de forma tradicional, sostible, cun baixo volume de capturas de especies moi diversas e de gran calidade. A pesca costeira artesanal nas súas diferentes modalidades realízase de xeito exclusivo en aguas interiores e cunha importante dependencia socioeconómica, tendo en conta a gran cantidade de postos de traballo que xera, tanto directos como indirectos, xa que logo queda suficientemente demostrado que a incidencia da pesca costeira artesanal é socialmente moito máis relevante que a industrial ou semi-industrial e, polo tanto, estímase esencial a súa protección e salvagarda, propoñendo a súa regulación a través de criterios específicos e consecuentes, e en ningún caso mesturados con outras pesqueiras de intereses moi distintos. 3. Continuar reclamando que a pesca costeira artesanal quede exenta da obriga de desembarque. É indispensable seguir insistindo ante a Unión Europea que a normativa que regula a obriga de desembarque de capturas para a frota costeira artesanal quede sen efecto. É indubidable que a decisión de política de descartes cero tomouse de xeito precipitado no seo da UE, sen facerse os estudos correspondentes e sen ter en conta as pesqueiras multiespecíficas nas que desenvolve a súa actividade a frota costeira artesanal galega.
O feito de aplicar o regulamento tal e como está redactado podería supoñer que non se poida desenvolver a actividade pesqueira, cando se poden acreditar as boas condicións dos caladoiros galegos, debido á forma de traballo sostible da pesca costeira artesanal. Partido Popular, quere engadir algo? Nos, en principio, non. Partido Socialista? Nada, tampouco. BNG? Non moito máis tampouco, non, estamos totalmente de acordo con todo o que se expón. Nos levamos traballando con media diputada no Parlamento Europeo en favor sempre da defensa da pesca artesanal. Levamos xa máis de 10 visitas nas que participaron en moitas delas xente da Cofradía de Muros, da Cofradía de Lira, de Noia, do entorno, con Ana Miranda, incluso sin ser eurodiputada directamente, a defender e a explicarlle a Europa que supoñía a pesca artesanal. A xente iba daqui cargadas de aparellos, de nasas, para explicarlle como funcionaban e para que viran exactamente que era o que se estaba facendo. Nós estamos totalmente a favor do que expón a cofradía neste documento, incluso consideramos que se queda corta. Nos pensamos que perfectamente a pesca artesanal podía quedar totalmente libre de cotas e poder pescar libremente sin que o seu impacto no medio fose para nada prexudicial, como se ten demostrado xa que a Reserva Mariña dos Miñarzos, consideramos que ese é o camiño. A pesca artesanal é a única que garantiza a sostenibilidade do medio. Partido Popular, algo que comentar? Bueno, a raíz do que comenta o BNG, pois simplemente comentar que cando pudo votar contra a exclusión das cotas dos tax, pois votou en contra. Entonces, nada máis que engadir. Partido Socialista, BNG? Nada máis. Bueno, nos pola nosa banda estamos de acordo coa proposta que nos traslada a cofradía, así que facemos a nosa tamén, igual que o resto de grupos, e pasamos a votación. Votos a favor da proposta? Unanimidade. Bueno, punto número 4 é dictame sobre a reclamación inventario de bens municipais. Trouxemos a este pleno a aprobación inicial do inventario de bens, un traballo que se fixera a través dunha empresa da Diputación da Coruña, que nos enviou a Diputación da Coruña. Estaba en período de alegacións, de exposición pública para alegacións, e houve unha alegación. Entón, o que se trae a pleno é a proposta de estimar esa alegación, que significa incluir no inventario de bens un camiño na parroquia de Esteiro, o camiño de Sandomil. E unha vez resolto isto, se se aproba a estimación da alegación, o inventario de bens pasaría a quedar tamén aprobado definitivamente. Vale. Palabras. Partido Popular. Bueno, pois no informe técnico pois di que efectivamente xa se teñen detectado máis casos nos que camiños públicos que non aparecen nin recollidos no inventario nin sinalados no planeamento. Entón, desde o noso punto de vista, seguramente se deberá ter dado máis difusión á elaboración do inventario e mellorar a sistemática, porque parece que xa o comentamos no seu día, era moi complicado poder identificar no inventario como prácticamente nada, excepto os bens que aparecían recollidos propiedade do Concello. Entendemos que é un deber da Corporación a defensa do público e do patrimonio municipal e pouco máis que engadir. Partido Socialista. Bueno, nós, tal como dixemos na Comisión Informativa, creemos que non hai documentación suficiente para decidir se é público ou privado. Estamos de acordo tamén en esa defensa dos bens públicos, pero tamén somos moi celosos ca propiedade privada, como ten que ser. Entonces, non sabemos exactamente ca documentación que hai achegada no Concello se efectivamente é público ou privado, co cal ímonos abster. E logo queremos deixar claro que acaba de decir a señora alcaldesa, que se se aproba eso, que tamén se aproba o inventario de bens, pero que a proposta do pleno é: propoño ao pleno a inclusión en inventario de bens como camiño público a citada vía. Nada máis, non ven, o pleno non ven como punto de orden do día aprobar o inventario de bens.
ven solamente incluir este camiño. Entón non sei como se vai aprobar eso se non é un punto de orden do día. Rematado. Venega. Ben, nós como facemos sempre, respetamos o traballo dos técnicos e acollemos os seus informes. Se indican que se debe de engadir, pois non temos nada que alegar ao respecto. Partido Popular, algo máis? Non, eu particularmente voume abster en este punto, posto que son lindeira do persoa que presentou a alegación, considero máis correcto abster. Partido Socialista? Nada máis. Venega, algo máis? Non. Podería explicar, por favor, a posibilidade de que quede aprobado definitivamente o inventario en caso de que se estime a alegación? No tengo aquí como había adoptado el acuerdo de aprobación inicial. Entonces, bueno, habría que revisarlo. Para mayor seguridad jurídica es mejor que lo volváis a traer. Sí. Para mayor seguridad jurídica. Si todos estuvieran de acuerdo y el pleno anterior hubiese adoptado acuerdo de decir que en el caso que se pusiera reclamaciones, también habría mayor importancia, pero bueno, por mayor seguridad jurídica se complete el expediente de Pois non hai, vale, pois non hai problema. Traemos a aprobación definitiva a outro pleno para que non haxa ningún tipo de reticencia ou dúbida ao respecto e non vale a pena que quede aí ningún fleco. Así que pasamos entón á votación da estimación, da proposta de estimar esta alegación e de que este camiño quede incluído como público no inventario de bens do Concello de Muros. Votos a favor? En contra? Abstencións? Vale. Ai, perdón, yo. Sí, bueno, pero está... Vale. Bueno, o punto número 5 é dictame sobre o recoñecemento extraordinario de créditos por pagos de persoal. Trátase de pagos pendentes ao persoal, pagos do ano 2018, que por motivos diversos non puideron tramitalos antes no Departamento de Persoal, non os trouxeron agora tramitados no 2019, e a intervención consideraba que era máis correcto que se trouxeran a pleno e non facelo por decreto de alcaldía ou xunta de goberno. Así que, por recomendación de intervención, se traen a pleno. Partido Popular. Bueno, pois nada, comentar un pouco o que di o informe de intervención, que se mantén a manifesta inactividade xa indicada noutros informes por parte do órgano que ten atribuída a competencia para o recoñecemento de obrigas, que é a señora alcaldesa, xa que os gastos que se traen a recoñecemento pois foron remitidos á fiscalización o 20 de febreiro, a pesar de estar xustificados entre os meses de setembro e decembro do ano pasado. Tamén di que a liquidación das horas extras do persoal e gratificacións por servicios extraordinarios require un acordo previo da Xunta de Goberno local, propoñendo excepcionar a regla xeral de compensación con días libres e sustituíla polo abono. Acordo que, a verdad, pois non sabemos se existe, posto que non traen a dación de conta de ningún decreto ni Xunta de Goberno local en este pleno. En calquera caso, evidentemente, o personal ten dereito a cobrar as horas que fai, e nós pois non imos impedir que se lles pague, pero tampouco, como noutras ocasións, damos por boa a xestión do goberno. Absterémonos neste punto. Partido Socialista. Bueno, nós vamos a volver a facer
ou polo menos a manifestar aquí as aclaracións que fixemos na comisión informativa, que despois de ler e de as diversas preguntas que lle fixemos ao señor interventor e que nos aclarou cal é o motivo polo cal está aquí, que vostede minte, claro, non pode acabar a legislatura de outra maneira, dicindo que motivos diversos, non hai tales motivos diversos. O interventor dixo claramente e o pon no seu informe que o motivo de que non se lle pagaran as horas e o que están reclamando os traballadores é simplemente por unha deixadez do grupo de goberno. Está claro que non existe ningún acto administrativo que avale eses pagos, ningún. O sea, o normal sería que houbera un decreto da alcaldía ou unha resolución da Xunta de Goberno. Nin unha cousa nin a outra. Non hai ninguna das dúas cousas. Co cal, acabase o ano e non se poden abonar estes gastos. Tamén di que é verdad que se están justificados, que se fixeron os traballos e que se cumplían cas horas extras, iso todo está justificado. Tamén di que está justificado que hai presuposto claro, o prorrogado do Partido Socialista, que leva prorrogados do ano 2015, que non foron quen de facer un presuposto. Por eso, unha vez e outra vez, ven a este pleno os recoñecementos extrajudiciais. Pero neste caso é máis grave, e por eso o señor interventor fai un reparo suspensivo. Fai un reparo suspensivo porque non existe un documento físico, non existe unha orden ditada por ninguén de que lle había que pagar recoñecendo eses traballos e eses gastos. Non é verdad que sean motivos diversos, non, señora. O motivo é a deixadez e a vagancia do grupo de goberno, como sempre, de que non cumpleu co seu traballo. Entonces, non hai outra forma ou recoñecer de outra maneira, non hai outra forma de recoñecer estes gastos, co cal hai nos que traer ao pleno. Nós creemos que lle hai que pagar a esa xente, por suposto que sí, pero tamén creemos que non se lle pagou porque a prioridade de pagos, como sabemos, cousa do goberno municipal, e a prioridade, volvemos a decir, foi os cazadores que viñeron de non sei onde, os cataláns que viñeron a non sei que, a televisión de Lalín e non sei que máis. E, sin embargo, os traballadores de Muros están sin cobrar. E veñen, non somente están sin cobrar, senón que están sin recoñecerlles, sin un decreto que avale eses pagos, sin leválos á Xunta de Goberno. Iso todo non lle pareceu importante a señora alcaldesa, nin o resto do grupo de goberno. Non falemos xa do que leva a Facenda, porque ni está ni se le espera. Entón, non é verdade os motivos diversos. Sin embargo, creemos que esa xente lóxicamente teñen que cobrar, hai que acabar esta legislatura deixándolle polo menos iso pago, porque temos moitas dúdas e creo que non nos vamos a equivocar de que como están os números no Concello, pese a que desde os técnicos nos manifestan cada vez que temos ocasión de preguntarlle de que eles non teñen constancia. Pero non ter constancia os técnicos non quer decir que non sea un gran furado no Concello de Muros, porque, se volvemos a mirar para atrás, acabamos a legislatura e non vamos a facer ninguna pregunta sobre ese tema en este pleno, porque ahora xa a contestación vai ser o mismo, estamos trabajando en ello e, como sabedes ben, o goberno municipal entra en funcións e non pode estar trabajando, non estuvo nunca trabajando en ello, pero tampouco vai estar agora trabajando en ello porque non lle dá tempo. Co cal, temos que ser conscientes todos de que as débedas e o problema que temos con Espina e Delfín, e volvo a dicirlo aquí, acaba a legislatura pedindo que non hubo interés por ninguén de que se reclamara eses cartos, ese canon, de que se fixeran esas contas, non houve ningún interés, tampouco houve interés ningún polo grupo de goberno. Estou falando de posibles ingresos que debían estar contabilizados nas arcas do Concello. Tampouco houve interés ningún polo este grupo de goberno de saber cal era a débeda que tiña actualmente o camping A Bouga, que está desamparado e ela di, a señora alcaldesa di que non hai ninguna débeda, non hai ningún papel, nin hai ninguna justificación de que eso sea verdad. Co cal, chegamos a ese extremo e temos que, e por eso chegou ao punto de ter que traer todos os pagos a recoñecementos extraordinarios de créditos ao pleno, porque non foron quen nin de facer un presuposto, nin de reclamar os cartos que son do Concello de Muros, e por eso estamos aquí con este punto número 5. Que non podíamos acabar a legislatura de outra maneira, claro. É un clásico, vamos a decir eso, é un clásico. Remato? De momento, sí. Venega? Ben, nós, como fixemos en toda a legislatura, non seremos impedimento para quen
a quen se lle debe cartos deste Concello os cobre, non? É menos, por suposto, cando se trata de traballadores municipais. O que si consideramos é que este recoñecimento como epílogo o perfecto resumo do que foi toda a legislatura, non? Consideramos que a xestión foi moi deficiente desde o punto de vista de Facenda, desde o punto de vista económico, é algo que non se pode volver a repetir, que pasemos outros 4 anos con este nivel. Partido Popular, segunda intervención. Nada máis que engadir, gracias. Partido Socialista, algo máis? Nada máis. BNG, algo máis? Non. Bueno, eu si vou engadir algo, sobre todo despois de escoitar a algunha portavoz. Vamos a ver, primeiro, os gastos que veñen aquí de persoal ni sequera son solo de horas extra, tamén hai gastos de axuda sanitaria e gastos de locomoción, e efectivamente son motivos variados polos que o Departamento de Persoal, que como vostede ben sabe, que foi alcaldesa en este concello, é quen recibe a documentación, as solicitudes e é quen tramita, e non puideron tramitalos antes, e vostede sabe que o que fan é preparar a documentación e pasarla despois ao grupo de goberno, é así. Culpas dos funcionarios, lo. Que fuerte. Fala de que non lle quixemos pagar porque destinamos os cartos a outras cuestións. Bueno, a que destinamos os cartos agora é público e se sabe, e tamén se sabe, e repito e insisto, que o que non os destinamos é a pagarlle 150.000 euros anuais a 2 asesores. A eso non os destinamos. É verdad que destinamos cartos a entidades que deciden vir a Muros a facer actividades e a pasar aquí días dentro da promoción do noso concello, algo que está, por certo, resultando moi positivo e que se ve na afluencia turística do noso concello ano a ano. A iso sí que destinamos cartos. Non os destinamos a asesores nin a promoción persoal da alcaldesa. Agora se promociona o concello e non a alcaldesa como en anos anteriores. Os traballos están feitos, están comprobados, non hai ningún problema, máis que require a aprobación do pleno para poder pagarlle a este persoal que ten que cobrar estes cartos, entendemos. Así que pasamos a votación. Votos a favor? En contra? Abstencións? Gracias, queda aprobado. O punto número 6 é sorteo das mesas electorais. Bueno, con motivo das eleccións xerais do 28 de abril hai que facer o sorteo dos membros que van a estar nas mesas electorais. E entón aquí casi deixo a secretaria que nos diga como facelo. Non, é completamente informático, dura un segundo e tenemos aquí a Manuel que será el que el que apretará el botón. La tecla sobre el programa Que es Manuel, no aprieta Manuel el botón. ¿Qué? Y es cuestión pues, Que no aprieta Manuel el botón. Bomba. Bueno, no sé si quiere abrir más esta... Mirad cómo aprieta Manuel el botón. Exacto. No, no. Sí, son los miembros de mesas, se escogen los titulares y los suplentes forman los titulares y se saca otra lista de posibles suplentes por si se necesita. Claro. Que se va a necesitar, porque aquí Sí, es frecuente que no estén todos. En todos sitios. Ya está, ¿no? Es que me toca, ¿no? Venga. Ya está. Ya está. Que nos manden un listado cando podas, Tenemos Manuel. que dar unha copia, non? Sí. Sí. Que medo. Que medo. Así da la mesa. Que lo sepas,
Podemos continuar, entón? Deme a secretaria que mentras sacan as copias que podemos continuar co pleno. Entón, se vos parece, casi seguimos co pleno. Vale. O punto número 7 son rogos e preguntas, senón antes de que pasedes a formular os rogos e preguntas neste pleno, vou contestar as do pleno pasado que quedaron sin contestar. Preguntaba ao Partido Popular pola factura de Igrental se está operativa a aplicación. Naquel momento non estaba, agora sí que xa o está, é a aplicación Línea Verde. Preguntaba pola obra de Toré se vai quedar así ou se se vai rematar ben a obra. A obra está rematada, pero queda algunha cuestión posterior á obra na que se está traballando. En que data se instalaron as luces de Nadal? Pois sobre o 15 de decembro, porque además era a data límite que tiña a empresa para ter as luces instaladas. Preguntaba que pasa co pago de trianos aos traballadores, pois está pendente da aprobación de RPT e dunha modificación do convenio colectivo. Escola de Serres, a que se dedica, pois estaba sendo utilizada puntualmente pola Asociación Cabalar para se reuniren ali, agora se levan unha temporadiña sen reunirense porque necesita arranxos importantes, esa unitaria. Por que non se colgan as actas dos plenos na web? Bueno, pois consultado o personal que facía isto, pois é simplemente por un fallo de coordinación entre as dúas persoas. Quen lle pasaba as actas, si, el. Xa falamos con eles e se van a colgalas todas as que están pendentes. Sin nombres, non? Preguntaba se se van reparar as losetas soltas do paseo. Sí, tan pronto se poida. Si podo garantizar que o Concello cumpre todos os requisitos para acceder ao Fondo de Compensación Ambiental e a creación de mellora e prestación de servicios municipais. Por desgracia non podo. Ni sequera nos sirve de consuelo saber que hai máis concellos na mesma situación, pero non podo garantizalo. Cando comezan as clases das actividades extraescolares, estánse impartindo. Subvención mellora e parques empresariais, se se solicitou, non se solicitou, porque as necesidades que había no parque empresarial non nos encaixaban co que se podía solicitar o abeiro desa subvención. Furado na beira rúa que baixa ao colexio de Esteiro, se se vai a amañar, pois por suposto que sí. Non sei se estaba a brigada pendente, non sei se estes últimos días foron a amañalo. Que problemas hai para a conexión de auga potable en Ventín, nos preguntaba. Bueno, esa obra está no xulgado por unha reclamación da empresa que fixo a obra de saneamento en Ventín, unha obra que tamén afectaba o abastecemento de auga. E entón a empresa concesionaria de auga está pendente dunha reunión con secretaría que non puido celebrarse porque a secretaria non poder vir todos os días non houve maneira de que coincidieran o responsable de Espina e Delfín e mala secretaria. A partir do martes agardamos ter unha persoa en secretaría, unha secretaria nova, porque o noso secretario sigue de baixa, e entón agardamos ter dende o martes secretaria interina tamén, sustituindo mentres non volva o noso, e esperamos que sea máis fácil que coincida para poder solucionar este tema. Preguntaba o Partido Socialista cantas demandas hai dos traballadores, non as contei, nen as vou a contar. Non vou gastar o tempo nos seus caprichos, e xa teño dito en varias ocasións que hai moitas. Pois cando chegamos atopamos un número elevado de persoas que reclamaban o recoñecemento de persoal indefinido, pero o Concello non pode facelo de oficio, só pode facelo a instancias dun xulgado e de aí que acudiran ao xulgado e que haxa tantas. Pregunta quen vai pagar as multas coercitivas que lle puseron ao Concello polas demandas dos traballadores. Non temos constancia de que haxa ningunha multa coercitiva, polo tanto non hai ningunha que pagar. Preguntaba por unha sentencia firme que obriga a repoñer a un empregado ao posto de traballo e que non se dá feito. Que pasa con isto? Non sei de que empregado fala, só se me ocurre que sexa o caso dunha persoa que traballou no Concello como auxiliar de policía. Se este é o caso, pediuse a aclaración ao xulgado, pois a sentencia non deixa claro se hai que telo todo o ano ou só os 6 meses que é o máximo que permite a Lei de Coordinación de Policías Locais. E para incumplir a Lei de Coordinación de Policías Locais, eu só vou facer, se mo di directamente, un suizo ou unha suiza. E entón, cando nos den a aclaración ao xulgado, pois actuaremos. Pregunta cales son os criterios dos distintos secretarios ou secretarias que impiden que lles paguemos os proveedores aos que non lles quixen pagar, según vostede.
según a portavoz do Partido Socialista. A estes proveedores non se lles puido pagar porque o PSOE e o PP votaron en contra de aprobarlle as facturas 5 veces. E non contentos con iso, aínda votaron logo en contra de estimarlles o recurso que puxeron ante esa negativa. Ese foi realmente o problema, algo que se pode comprobar facilmente visionando os plenos que agora están colgados en YouTube. Preguntaba canto debe o camping a Bouga, se venceu o contrato non venceu. En canto a débeda, debe a diferencia da actualización do IPC e as cuotas deste ano 2019. A concesionaria xa contactou con Tesourería para poñerse ao día. Preguntaba por un programa informático por 15.000 euros, cal é e se está funcionando. É un programa solicitado polos departamentos de Tesourería e Intervención e para mellorar e facilitar o traballo destes departamentos. Cando se limpan as calles verdes que levan así 4 anos? Preguntaba. Primeiro, non é certo que leven así 4 anos, pois limpáronse todos os anos. E segundo, antes de Semana Santa estarán limpas, hai unha empresa contratada para iso. Preguntaba se se vai tomar algunha medida coa basura dos cans. Xa se puso algún bando sobre isto e agora a medida a tomar será sancionar a quen se colla sen recoller a basura que a súa mascota deixe na rúa. Que pasa co mercadiño dos martes que casi non hai? Preguntaba. Pois pasa o mesmo que co mercadiño de calquera localidade. A competencia das grandes superficies e os cambios nos costumes das persoas son o seu principal problema. Que imos facer coas comparsas posto que dan chuvia? Xa pasou o Antroidio, que se fixo foi trasladalos o domingo seguinte, o cual foi un éxito e xa que pregunta, aproveito para felicitar a todas as comparsas e persoas que participaron e a todo o persoal municipal e voluntariado que fixo posible que todo saíra ben. O BNG, logo de dar un meeting, acabou preguntando se nestes 2 meses imos deixar a casa mínimamente arrombada. Levamos 4 anos arrombándoa, a pesar de sermos só 3. Dos continuos cambios en Secretaría de Intervención. Dos atrancos que se nos puxeron especialmente por parte de PP e PSOE. Das débedas que atopamos e dos centos de miles de euros que tivemos que devolver pola mala xestión de quen nos precedeu. Deixamos moi avanzada a resolución da problemática co persoal, co RPT, persoal indefinido e trienios, que sen estaren rematados están moi avanzados. Deixamos importantísimos avances no saneamento, todos os pozos de bombeo traballando, que non estaban, e con melloras, así como importantes obras afeitas ou aprobadas, Baño, A Rocha, Ribeira do Maio, Freixeiros, Valdesería, Camiño Real. Deixamos importantes obras que eran vellas demandas feitas ou aprobadas. Paseo de Esteiro, Carretera Villeira Pasareiras, Cine París, Praza do Cristo de Tal, vestiarios do campo de fútbol de Muros, etc. Deixamos a situación financiera do Concello saneada, o que permitirá facer importantes novas inversións neste mesmo ano. Deixamos un Concello cunha actividade cultural e deportiva moitísimo maior e mellor do que atopamos. Deixamos un concello cunha afluencia turística maior e mellor do que atopamos e coas súas instalacións municipais cun intenso uso. Deixamos un concello no que a cidadanía ten máis acceso á información a través da grabación dos plenos e tamén das redes sociais, algo que molesta a algunhas, pero eu creo que é bo. E como sabedes que os plenos se ven, os portavoces da oposición acostumades a aproveitar para soltar algún mitin en cada pleno, pois hoxe tamén eu. Porque unha cousa é ser boa, e outra tonta. Ou mosquita muerta, como me chamaba algunha. E agora pasamos cos rogos e preguntas deste pleno. Partido Popular. Pois a verdad é que a pesar de todo ese speech que nos tocou escoitar hoxe, señor Alfonso, estuvemos a punto de coller as preguntas que fixemos no pleno de marzo do ano pasado, porque todas se refiren a actuacións que a día de hoxe están sin facer, de fai exactamente un ano. Acordos plenarios como a ampliación da parada de bus, preguntas e rogos como o acceso ao Portugalete, o Bar San Francisco que xa estaba pechado o ano pasado e sigue pechado este ano, os desbroces e limpenzas de franxas para o tema de incendios, o amaño de camiños, as actuacións para a Semana Santa, todas esas cuestións as planteamos no pleno de marzo do ano pasado e aí están para quen quiera velas todas sin resolver. Pero bueno, está claro que non fixeron nun ano, pois non o van a facer nun mes.
Entonces vamos a limitarnos a plantearlle 4 cousiñas porque a ver se conseguimos algunha resposta coherente e que realmente se corresponda co que estamos preguntando. Non sabemos que pasou cos decretos e acordos da Xunta de Goberno local porque non trouxeron ningún a este pleno, non sei se é que non houbo ningún ou se é que por algunha razón non nos traen. A convocatoria de subvencións para asociacións teñen pensado facela, teñen pensado pagar as subvencións nominativas antes do mes que ven. Os pregos de Bar San Francisco que iban a estar para o luns seguinte ao pleno anterior, pois teñen pensado que este aberto para este verán ou tamén este ano vai a estar pechado. O tempo pois está moi bo e a xente ven a visitarnos. Antes de entrar en este pleno tuve que facer eu de guía turística aí no curro aquí diante dentro do Concello e atender a unhas persoas que viñeron a pedir información. E lle pedimos, polo tanto, pois un ano máis que limpen as praias, acondicionen os paseos, incluída, por suposto, as que non se ven desde a carretera, como son a Rocha e a da Velleira, que tamén existen. E tamén nos gustaría saber se nos dá algunha explicación sobre o malestar veciñal que existe na obra da Ribeira do Maio, como no caso de Baño, unha obra que ten que ser para mellorar a calidade de vida dos veciños e para facilitarnos a vida a todos, pois parece que está creando bastante conflictividade e a ver se nos pode dar algunha explicación. Mais nada, moitas gracias. Moi ben, contestaría no seguinte pleno. Partido Socialista. Parece que o pleno do MIT, este pleno, pero non vamos facer o MIT, nós os MIT vamos facer na calle para sempre e non aquí. Iba a decir que este pleno debía se titular as mentiras da señora Alcaldesa, pero que non se titula este pleno. Llévase titulando 4 anos. E que venga a decirnos aquí la señora alcaldesa que os problemas desta legislatura que durante 4 anos estuvo ela e sus dos, por certo, e os dous concelleiros que acabamos a legislatura, que se olvidou, esqueceuselle contestar aí, esqueceuselle decir que acaban os 3 como investigados a legislatura e vanse presentar nunha lista, seguramente, como investigados, o sea, a lei de transparencia se la van a fumar como todas, con la cara que tienen. Bien, nós non imos facer preguntas, pero quero decir que se lle olvidou, esqueceuse a señora alcaldesa e os seus concelleiros decir que todos os problemas desta legislatura veñen de que non tuveron presuposto. Non é culpa do PP, nin do BNG, nin do PSOE, de que non se lle pagara a xente, non, é culpa dela e deles que non foron capaces de facer un presuposto nin tuveron interés en facelo. Nós non imos a facer pregunta ninguna neste pleno porque nos vai a contestar, como lle contestou a portavoz do Partido Popular, que con toda a paciencia empezou tamén a decir que se lle podía facer, se lle podía contestar. Se acabou el tiempo, tic-tac, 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 el tiempo se acabou. Entonces, o que non fixo en 4 anos, que leva dicindo que vai a facer, non o vai a facer agora. E quero recordar aquí que a primeira pregunta que fixo o Partido Socialista neste pleno e minteu e aínda non a contestou hoxe, nin a vai a contestar, porque, bueno, contestar contesta que non lle costa ninguna poñer unha mentira sobre todas as que leva durante 4 anos. A primeira pregunta que lle fixemos foi onde estaba o permiso de Portos para facer a festa de San Pedro e dixo en 2 ocasións que lle había chegado por fax e que o tiña aí. La primeira mentira. Detrás de aí viñeron 1000 mentiras, 1000 acusacións. E, bueno, chegamos hasta aquí daquela maneira. Acaba de decir que foi un éxito o das comparsas e si a organización foi un éxito. A organización foi un éxito. E foi un éxito, e eu desde aquí e o noso grupo queremos agradecer a todas as comparsas que actuaron, todo canto traballaron e todo canto fixeron, porque Muros tuveramos esa festa e sexamos capaces de ter esa festa. Que non se desanimen, que esperamos que eso siga funcionando e bueno, que non vamos a facer ninguna pregunta, ningún rogo, porque según non fixo nada do que pedimos durante 4 anos, non o vai a facer agora que están prácticamente en funcións e que non, primeiro non ten capacidade e segundo non ten interés. E depois queremos preguntar se en este pleno extraordinario, este pleno é unha broma, sí.
Non sei. Mira, en este pleno se poden levar rogos e preguntas. Queremos preguntar a señora Sí, de secretaria. feito viñeron. Pódese, sí. Vale. Vale. Muy bien. Rematou? Sí. Venega. Cando contesta? Venega. Ben, vamos primeiro ca parte, ca intervención máis política, e despois facemos as preguntas. Sí. Bueno, nos entendemos que como grupo político temos dereito a facer declaracións políticas e ademais as facemos onde consideramos que hai que facer, nos rogos e preguntas, non? Nunca aproveitamos mocións que se levaran de algo concreto para facer mítins nin historias polo estilo como se fixo aquí durante 4 anos, senón nos facémolo onde entendemos que temos que facer, que é neste punto, non? Así que vamos a ello. Acábase a legislatura, señora alcaldesa. Deixamos atrás todas as concelleiras, 4 anos que foron en boa parte demasiado desagradables e improductivos. E debemos de facer todas un profundo examen de conciencia de cara a evitar repetir no futuro o esperpento no que se ten convertido esta corporación municipal. Pola nosa parte, cando chegamos ao primeiro pleno sabíamos que ian ser 4 anos dunha intensidade e unha dureza difícil de soportar, e non nos confundimos. Por iso, a nosa posición foi sempre, e desde o primeiro momento, de intentar que as veciñas non sufrisen no seu día a día o bloqueo ao que se ia ver sometido o goberno municipal, sabedores de que quen decidiu unilateralmente que a terceira forza política gobernase en minoría non o facía pensando no ben dos veciños. Por iso, durante esta legislatura, procuramos sacar adiante con o noso voto favorable todas aquelas propostas que entendíamos favorecían os intereses da veciñanza, aínda que en moitos casos fose máis interesante para nós como organización lavarnos as mans como fixo sistemáticamente o PP ou intentar demostrar a inutilidade deste goberno ampliamente minoritario como fixo o PSOE. Intentamos ser sempre coherentes e útiles, pero hai cousas que máis alá da debilidade dos problemas da falta de persoal funcionario son moi difíciles de entender. Non entendemos que en 4 anos fose imposible denunciar ante Costas ou ante quen fora preciso as obras ilegais da Illa da Creba que impunemente están a levar a cabo ali os ocupas nun espacio que debería ser de todas. Non entendemos que en 4 anos fose imposible colocar unha antena repetidora de sinal de televisión en ningún punto da parroquia da Velleira ou de dar solucións de acceso a internet de banda longa a estes veciños. Non entendemos que en 4 anos, señora alcaldesa, fosedes incapaces de solucionar a concesión do Bar San Francisco. Estamos en abril. Quen leve a concesión vai ter moitas dificultades para preparar o local para este verán. Non lle queda tempo. Non entendemos que a falta de un mes para rematar a legislatura aínda non este aprobada a RPT. Acábase o tempo, señora alcaldesa. Non entendemos que en 3 anos non se contratase o servicio de noitebús para a mobilidade de ocio nocturno da mocidade do noso concello, a pesar de terse aprobado no pleno desta corporación co voso voto favorable. Non entendemos que en 4 anos non houvese ningún conato de intento de aprobar os orzamentos, por máis que insistimos do necesario que era para o bo funcionamento do Concello, desta Concellería de Facenda en ningún momento se tomou en serio este asunto tan fundamental. De terse tomado en serio, estamos convencidos de que se tería feito, polo menos, un borrador. Non entendemos, en definitiva, que cuestións como as aquí expostas, ningunha delas imposible, non houbera capacidade para resolveras en 4 anos, 48 meses, e tras dúcias de ocasións nas que se nos contestaba que se estaba a traballar en cada un deles. Por iso, queremos preguntarlle ao Goberno Municipal se faltou capacidade ou se realmente o que faltou foi vontade. Con todo, quedanlle menos de 2 meses a este goberno para entregar o bastón de mando e seguen existindo moitos problemas que deben ser atendidos con celeridade. Queremos saber, señora alcaldesa, por que a día de hoxe segue habendo un grupo considerable de traballadores municipais que non cobran os seus trienios. A sentencia do Tribunal Supremo do 12 de febreiro de 2007 equipara o personal laboral indefinido co personal fixo e recoñece que o personal laboral indefinido ten dereito ao cobro dos trienios. Sabemos que a alcaldesa persoalmente comprometeuse a pagar os trienios ao persoal que non os cobraba a partir do 1 de xaneiro de 2016. Desde ese momento e ata hoxe, parte dos traballadores seguen sen ver recoñecido este dereito e non entenden o motivo. Queremos que remate dunha vez con esta actitude discriminatoria, que vulnera dereitos e que crea unha fonda de desigualdade entre os traballadores do Concello. Por iso queremos saber se o Goberno vai solucionar esta grave discriminación antes de que acabe a legislatura. O 20 de febreiro, fallouse en sentencia definitiva contra a que non cabe recurso a demanda dun traballador da Brigada contra Incendios que reclamaba o pago das horas extras que non se abonaran e outros abonos aos que tiña dereito.
Sabemos que moitos outros traballadores non denunciaron, pero tiñan igualmente dereito a cobrar polo traballo desempeñado. Queremos saber se vai o Concello a regularizar a situación co resto de traballadores da brigada ou se vai a mirar para outro lado diante desta grave injustiza. Queremos saber que pasa co peche do camiño transversal das Lens, que vai a dar ao porto e á praia do Ancoradoiro, que tal e como se denunciou nas redes sociais atópase bloqueado irregularmente por un cartel dun negocio do lugar. Queremos saber se a zona a que se accede desde o camiño e que se utiliza como aparcadoiro privado e que se atopa pechado con cadeas e portalóns é tamén público ou privado. Consideramos feitos moi graves que todos os intentos de apropiación de camiños e espacios públicos por intereses privados que limitan o acceso da veciñanza a distintas zonas como poden ser praias ou espazos naturais como a Punta das Lens ou a propia praia e o Portiño do Ancoradoiro, lugares moi visitados pola xente da zona e de gran interese paisaxístico. Debe o Concello defender o interese xeral evitando o peche deste camiño público e actuar sobre esta ignominia de forma urxente. E falando de praias e espazos naturais, queremos saber se comezamos a limpar as praias, porque días como hoxe comezan a ter xa un ritmo alto de visitas. E concretamente queremos saber se retiraron por fin o golfiño morto que levaba desde antes do Nadal na praia da Bouga. Non se pode esperar a limpar as praias a que se contrata a Brigada de Praias, porque chegaremos a xullo coas praias inaccesibles, como ten pasado outros anos. Oxalá que no primeiro pleno da próxima legislatura a alcaldesa do Benegá nos dé a boa nova de que xa ten en marcha a solución de todas estas graves problemas que inexplicablemente seguen sen solucionar. Moitas grazas. Bueno, igual que o Partido Popular, contestarei no seguinte pleno. Vale. Bueno, moi bo día, gracias a todos e a todas por asistir. E con isto remato o pleno. Bueno.